Bueno, antes de nada, pois eso, moitas gracias tamén por viros que estades aquí presentes e a través da internet a este ciclo de entrevistas da Concellería de Normalización Lingüística. Hoxe cun punto deportivo temos aquí a Adrián Ben. Hola, moi boas a todos. Atleta de Viveiro, 22 anos. 21 para 22, 21 ahora, para 22, casi. 4 de agosto. Ah, bueno, é verdad que acabas de decir que sí. 4 de agosto. Moito todavía por diante, pero é certo que dun ano para aquí cambiou-te moito a vida, non? Por ese sexto posto no Mundial de Doha nos 800 metros de atletismo. Antes de nada, creo que estás a recuperarte dunha lesión. Como te atopas? Bueno, pois por sorte vai toda a recuperación foi moi ben. Son 6 semanas de inactividade ou de parón para poder recuperarme. Este venres xa vou a facer esa resonancia magnética para que me digan que podo empezar canto antes. Bueno, isto é unhas charlas que ademais de repasar cousas da túa carreira, do teu futuro, os Xogos Olímpicos, supoño que tamén é algo que está aí tan cerca, non? Que é un obxectivo claro. Sí, a ver, con todo isto que está a ocorrir do coronavirus, pois está claro que a mellor opción era pospoñelo. Entón, pois bueno, o ano que ven, a cuidarse todo o posible para poder estar na mellor forma. Bueno, decíamos que era unhas charlas organizadas pola Concellería de Normalización Lingüística. Entón, vamos a empezar un pouco tamén por ese uso do galego na túa vida. Decíamos que eres de Viveiro, é unha zona que por fortuna hai moito galego falante, está moi implantado o idioma. Como foi a túa infancia neste sentido? Bueno, pois eu falei, na miña casa falase galego de sempre, con meus pais sempre falei en galego, con a miña avoa sempre falei en galego, é dicir, a miña familia, o meu círculo máis cercano, pois sempre falei en galego. Unha anécdota que me pasou é que, pois, a veces, cando coñezo a alguén e me fala en castelán, como que logo me sale falar en castelán, por algún motivo. Pois isto pasoume con unha profesora de galego, de primeiro de ESO, se non lembro mal. Entón, pois, non sei por qué, cada vez que me falaba, eu falaba en castelán. E ela me dicía, Adrián, en castelán non. Entón, cando miña mãe fora a falar con ella, dixera, hai algún problema con Adrián? Non, saca moi boas notas, portase moi ben, pero falame en castelán. Miña mãe queira sellos peso ao chan, porque claro, dice, como eso non pode ser, porque Adrián leva falando en galego toda a vida e non mo explico. Foi unha anécdota que nunca supen por qué me pasaba. Bueno, e cando eres unha persoa que agora polo teu traballo, porque xa eres atleta profesional, viaxas moito, decíamos que o Mundial foi en Doha, sin ir máis longe, cando vas polo mundo, que sentes cando escoitas falar galego? Porque supoño que atoparás xente tamén. Pois sí, precisamente cando fomos a Doha, xusto para embarcar, tiñemos diante dúas persoas que en canto me viron dixerme: Hola, Adrián, son de Viveiro. E digo, como pode ser que en Baraxas, ás 7:30 da mañá, un martes de, non sei que día era, pero 23 de setembro, ás 7:30 da mañá, me encontre con alguén de Viveiro ou alguén galego, na cual, bueno, pois o que fixemos foi puñernos a falar en galego, porque para min é unha das cousas que máis boto de menos cando estuve en Madrid, poder falar galego, e en canto veño, pois me expreso, as miñas expresións máis arraigadas e máis persoais son en galego, entón, en canto veño, xa podo desfogar e falalo outra vez. E cando de repente estás por aí e xa te entran directamente falando galego, que sentes? Alguén que non coñeces e... Pois, como te dicía, se me falan en galego, respondo en galego, e se me falan en castelán, respondo en castelán, e cando me falan en galego, pois para min xa é como un clic dentro de relaxación, non? De decir, uff, xa podo expresarme como a mí me gusta. Para mí, pues, unha alegría tremenda. Crees que é posible ir polo mundo falando galego? Sí, a ver, está bastante difícil, pero tamén é bastante difícil en castelán. Ahora mismo o idioma que casi todo o mundo controla é o inglés. Entón, cando a mí me falan en galego por aí, pues, como digo, é unha gran alegría. E se podo falalo aquí ou podo falalo en China, pues, para mí é moito mellor. E onde botas en falta? En que ámbitos botas en falta de repente? Home, eu voto en falta, sobretudo no meu círculo, en canto ao que adestrar ou competir se di, pero bueno, eu entendo porque en todo cada unha é de onde é. Alguns son catalans e falan o catalán, outros son de Madrid e falan o castelán. Bueno, pois eu cando vou ás competicións por aí e me xunto moitas veces cos meus compañeros de cando adestraba aquí en Galicia, pois nos falamos en galego. Se hai alguén diante, pois tamén me gusta respetalo, e se ele non entende a conversación, falamos castelán sin problema ningún. Crees que é un patrimonio a pasar, a ensinar a nosos fillos?
Sí, de feito, miña moza é de Segovia, xa, xa lle dixen que o meu fillo vai a falar galego, poñase como se poña, que vai igual que o que é inglés e falan inglés, pois a meu fillo tocará lle falar galego. Penso que é un non só riqueza cultural, sino falar unha lingua máis, que che pode abrir moitas portas que non falalo, pois non te abriría. Supoño que desde ese punto de vista, convivir con unha persoa que non é galego falante, que de fora ademais, por eso non ten esa xustificación, ¿no?, tamén de non ser galego falante, pero tamén te abre outra visión, ¿no? Supoño que ves ao mellor a sorpresa con certas expresións, con... Sí, sobre todo moito tema, máis que galego castelán, hai moito tema cos acentos, como falamos. Levo veraneando en Nigrán pois os últimos 18 anos, desde que tiña 3, sempre que veño se me pega o acento de aquí. Entón, moitas veces cando volvo de Madrid dicen, tes acento de Madrid, pero o problema, o que máis notan é que cando volvo para Madrid, pois hai veces que ni me entenden, unha por falar moi rápido e dous porque vou falar volvo con moito acento galego. E que dirías a xente un pouco que dubida en falar a veces e que incluso se traduce, ¿no? Bueno, pois que igual que cando queren falar inglés ou cando queren falar castelán, o galego é unha lingua preciosa, ten palabras que hai xente que en canto se aprende como xoaniña, lóstrego ou moitas máis, que son maravillosas. A mí me transmite pois unhas sensacións de casa, de agarimo, de morriña, non? Que temos moitas veces, que se si teñen dúdas en falar, vamos, que eso non pode existir porque é unha lingua preciosa e a mí é o que me enche. Hombre, estamos falando de deporte, non é teu deporte, pero esas retransmisións da TVG, de Padiola, de Curruncho, todo eso tamén, ¿no? Sí, logo hai moitas cousas como esas que, pues, que marcan un momento da tua vida, non? Que dices, Dios, acórdome de cando, da... Pois para min eso, sobre todo, unha das cousas que a min máis me marcou é, por exemplo, Dragon Ball, na galega dúas, para min é unha das cousas que máis me marcou da miña infancia, e cada vez que hoxe, por exemplo, encendemos a tele, está posto, e digo, xa demos 5 minutos para poder coller esa forza. E logo ver incluso os cambios de versión, non? Cando ves en castelán... Mellor en galego, moitísimo mellor en galego, non ten nin punto de comparación. Bueno, e a nivel deportivo, como ves o galego nas competicións, nos clubs? Bueno, pois a ver, está claro que cando unha competición en Castela León ou Castela La Mancha, está claro que se vai a falar o castelán pois, nas competicións, igual que cando en Cataluña, un dato así, cando tú compites en Cataluña, a saída das en catalán. Cando compites no País Vasco, a saída das en vasco. Cando compites en galego, a mí me gusta que a saída se lee en galego. Non difere moito do castelán, pero a mí gustame que seña en galego porque estamos en Galicia. Entón, bueno, hai xente que entende, hai xente que non, hai xente que non se mostra moi reacia a iso, pero o único que pido é que se respete cando ti estás aquí, igual que nos respetamos cando estamos no outro lado. Crees que se pode mellorar en ese aspecto nas competicións, pero decía tamén nos clubs, por exemplo, a hora de expresarse cos seus atletas, con... Bueno, eu opino que hai veces que sí que a xente ten como un poquinho de medo a que non, a que digan, a mí non me fales en galego, que non te entendo. Si che dicen eso, pois non pasa nada, cambias ao castelán, pero non teñas medo de utilizar a tua lingua materna porque non é ningún tipo de pecado, nin vas a ir ao inferno, nin nada polo estilo. É a tua lingua, se te sintes cómodo nela, tela que utilizar e punto. As veces decías cos compañeros de selección, ahora hai unha xeración, a verdad que por fortuna hai moitos atletas galegos que están saindo a nivel nacional e internacional. Ás veces os arrancades estando en calquera competición entre vos a discutir ou a falar en galego? Sí, sobre todo moitas veces salenos cando nos poñemos en serio, non discutindo, pero sí cando falamos máis outros temas, sí que nos sale esa vena, hai veces que polo que dicía, que as expresións que cando non unhas pensas, pois a mí me salen en galego. Entonces, cando son con os meus compañeros de selección, pois as conversacións son en galego, e logo moitas veces me pasa con outros compañeros que non son de Galicia e digo tal, e digo, "Ay, disculpa, disculpa", e volvelo a repetir en castelán. Bueno, está ben. Pasando un pouco tamén a nivel deportivo, como son os teus inicios? Creo que moi ligados á escola tamén, non? Sí, bueno, o meu inicio é en Viveiro, na carreira, bueno, na carreira dali popular, con 7 anos, gañoa, e o meu adestrador de educación, bueno, o meu profesor de educación física, Luis Ramallal, dime di que, bueno, que se eu quero, se a mí me apetece, teño un oco na escola, para practicar, ou nos empezamos con campo a través, por iso moita xente me pregunta como é que faz tanto cross, pois, porque foron os meus inicios. E despois desa, adestro durante toda a primaria con él, noutros momentos adestro pois, xogando ao atletismo, non? como se suele dicir, con Pedro, con Felipe, que ainda me apoian un montón hoxendía, e cando acabo esa etapa, pois, me vou xa para a ESO,
Comezo a adestrar en Lugo con Mariano Castiñeira, natural de Pontevedra. Empezo a adestrar con él, duro 5 anos en Lugo, ata que teño que cambiar a universidade para irme a Madrid e adestrar con Arturo Martín, que é o meu adestrador actualmente. Cando te das conta que te podes dedicar a isto profesionalmente? Bueno, penso que non hai un día, non hai un momento no que dis ostras, podo ser atleta profesional, é algo que ti queres. Entón, pois, eu traballaba día a día, pedra a pedra, para construir, pois, un castelo no que poder vivir como atleta profesional. Entón, pois, tú vas competindo, vas adestrando, cos meus adestradores sempre foi tema de ser atleta con 28, 27 anos, non decir, non te vou a queimar agora para conseguir resultados moi xoven, sino máis traballar a futuro. Entonces nunca houve un momento de decir, pois agora vou ser atleta profesional, sino que foi traballando moi pouquinho a pouco. Pero logo, as cousas curiosas tamén do deporte, non? Chegas con 21 anos, esa explosión en Doha, pero un pouco antes, nun europeo, non nun mundial, chega un pequeno fiasco, as dúas caras, non, do deporte. Como pode ser eso? Sí, pois digamos que o ano pasado tiven a miña peor, o meu peor resultado, non, ou a miña peor experiencia no atletismo, que tamén desexo que se siña peor, porque non foi para tanto, agora queda nunha pequena anécdota, e tiven o mellor, que foi Doha. O peor foi en Suecia. Tiñas moitas esperanzas nese europeo, non? Sí, de feito, o meu objetivo principal da temporada era ser campeón de Europa sub-23, porque eu considero que cando estás nunha categoría, pois bueno, a mellor, si nun campeonato de España sub-23 te estás xogando unha medalla nun absoluto, aí sí que poderías, pois, como quen dice, saltalo para poder pasar máis, pero que internacionalmente creo que non, que naide vai tan sobrado como para facelo. Entonces o meu objetivo era conseguir un ouro. Sí que non me estaba encontrando no meu mellor momento, pero de todas maneiras quixen intentalo. En ningún momento pensei que me podría quedar fuera nunha semifinal, que, bueno, ao final foron por 4 centésimas, creo, é dicir, rendirme esos últimos metros, que é o único que me achaco. E, bueno, pues, ¿y eso te fai dudar? Sí, nese momento, claro, nese momento en quente, pues, o meu adestrador me ven, me dá unha palmada, non pasa nada, estamos aquí pa isto, o atletismo é así. Eu me vou por aí, me sento nun sitio, empezo a chorar e digo que fago aquí, que se eu non sirvo pa isto. Tanto Adrián ven pa non ser capaz de meterte nunha final dun campeonato de Europa sub-23, e ti queres ser campeón, e ti queres ser campeón olímpico, de verdad, estamos pa isto. Entonces, pues bueno, ao día seguinte, xa coa miña moza, pues, dando moito ánimo e xa falando coa xente, pues te das cuenta que son cousas que pasan, que naide de ferro, naide é inmortal, naide é imbatible. Entonces, pues bueno, un pequeno desliz que me sirveu como un pequeno reset. Toque de atención, sí, igual. Sí, como un pequeno borrón e conta nova da temporada, que logo me sirveu para estar en Doha, penso que nese momento de forma tan bon, ao ser unha temporada tan larga como foi. Porque despois chega Doha, que é un mundial absoluto, e quedas sexto, que é o mellor posto dun atleta nacional nos 800 metros, que ademais é unha proba moi específica, moi difícil, e saltas, pois, non sei se a fama, pero a primeira plana, non? Porque os focos de atención dese mundial, moitos foron para ti. Bueno, penso que moita xente, o que menos espera, un chaval de 21 anos recén cumplido, se meta na final de 800 metros, cando solamente un español en toda a historia, Tomás de Teresa, en 1991, se meteu, non? É algo moi difícil meterte na final do mundial. Penso que en 800 aínda máis, porque só pasan 8. Noutras finais, pois, hai 12, nesta solamente hai 8. Eu iba cunha marca de un 45-78, penso que era por 2 centésimas da mínima, é dicir, casi a peor marca do campeonato. Se non me equivoco, 37, éramos 45, que se plante na final, deixando xente fora de un 42, que son casi nivel, claro, as mellores marcas do mundo, pois a xente dice, pero quen é este chaval? E dixen, pois un de Viveiro. E notaches precisamente ese cambio de foco, o sea, como recibes de repente toda esa atención? Porque chegan as entrevistas, chega esa exposición mediática, como le baches? Bueno, o bon, por así decirlo, que tiven foi que en outros momentos, cando fixen, pues, X marcas, cando fixen a mínima, por exemplo, foi bastante, un boom bastante sonado, porque naide tiña a mínima en 800, todo o mundo se estaba quedando bastante lonxe. Eu a fixen, pues, aos 3 días de quedarme fora da final, pues, fixen esa marca, me coloquei líder español. Sí que te vas acostumbrando un pouquiño, que sabes cando faz algo, todo o mundo che pon unha palmadilla no ombro. Pero outra das cousas que me serveu para aprender moito no deporte, pero tamén moito na vida, foi ese golpe de non meterme na final, porque me din conta realmente quen está conmigo e quen é o que ven a dar a palmadilla cando pasan as cousas boas. Porque 2019 foi un ano en ese aspecto espectacular por ese resultado, pero a nivel solo de lo que busca un atleta, que é mellorar as túas marcas. Melloraches en varias distancias.
Sí, ademais en categorías, bueno, tú cando vas en categorías aínda eres xoven, pois está claro que é moito máis fácil mellorar marca, porque ao fin e ao cabo sigues te desarrollando muscularmente, é dicir, para ser deportista ou atleta, neste caso necesitas uns 7 anos traballando ao máximo nivel para desarrollarte completamente. Entonces, pues bueno, é normal ir mellorando marcas pouquiño a pouco, hai veces que o consegues en todas as disciplinas, hai veces que te centras máis nunha, pero sí, si falamos de 2019, por iso foi un ano espléndido. Antes de empezar me decías, a eterna pregunta, todo o mundo me pregunta que me gusta máis, 800, 1500, vou preguntar tamén. Que... Sí, a ver, como te comentaba antes, penso que son dúas probas que se poden compaginar perfectamente. Si miras nos anales da historia, casi todo o mundo que tivo unha boa marca no 1500 tivo unha marca nunha boa marca no 800. Entonces, para min, cada vez que penso nunha, casi é como pensar na outra. Ademais, incluso penso que en categorías máis, bueno, sub 23 ou categorías con hasta os 23 anos, 20, 24, penso que incluso facer 800 é mellor, por o tema de que consigues unha velocidade que logo no 1500 en carreiras tácticas ou de campeonato se poden vir moi ben para conseguir unhas medallas non só a nivel nacional, sino internacional. Decías ese gran obxectivo de Xogos Olímpicos, de repente estás na mínima para os Xogos Olímpicos, quedan uns meses para ir, te ves en Tokio, non? Bueno, a ver, como quen di, está un pé dentro, ahora queda cerrar a clasificación. Pero sí, recordo que en Doha, en esas semifinais, bueno, o meu objetivo era meterme en semifinais, estar entre os 24 mellores do mundo, decir, vale, eres os 24 mellores de 800 a nivel absoluto, fai un mes estabas chorando porque non eras capaz de meterte nunha final. Isto para ti é o mellor. Entón dixen, intenta facer a mínima, esta carreira vai ser a rápida, porque había unha atleta que sería a reventar sempre os tempos, e sen esta vai ser unha carreira rápida. Sal con cabeza e intenta facer a mínima olímpica. Así, sacas un peso de encima. Bueno, ao final, pues, fixen a mínima olímpica, consigo me meter na final, e xa foi, bueno, xa se veu na tele como reaccionei, non sabía que estaba pasando. Claro, e eso, todo mundo ve nos xogos, quedan un mes solo e chega o coronavirus. Sí, bueno, como dixen antes tamén, penso que o deporte é algo secundario, é un entretemento, está claro que transmite un montón de valores, pero cando chega unha pandemia como a esta, e encima hai xente xogando a vida para salvar outras persoas, pois penso que o deporte é moitas facetas da nosa vida en xeral, ten que pasar a un segundo plano, centrarnos no verdadeiramente importante, que era que estar na casa, intentar frear isto todos xuntos, porque senón non iba a haber solución. E como le baches ti? Porque claro, un deportista de élite non pode parar así de repente, deixo de facer cousas e quedo na casa. Bueno, pois pues, por suerte, a vivir o COVID non chegou moi forte, si que houve algún caso, pero non chegou moi forte, a miña familia estuvo ben, con lo cual eu daba gracias por estar ben. Que tens que correr nunha cinta 2 meses mirando unha parede, pois non hai problema. E outra xente que se ten que levantar todos os días ás 7 da mañá para ir a un hospital a tratar a persoas infectadas e estar infectada. De feito, hai algún médico que morreu. E para min eso é moito máis duro que ter que correr nunha cinta 2 meses, 3, 4, 7. Non me importa cando hai xente que está tan mal como a eles. Bueno, ahora sigues en Viveiro, cando volves para Madrid, para o CAR, que ao final é a túa base de adestramento, non? Está aí o grupo de élite nacional. Sí, bueno, pues como te comentaba antes, este xoves me desplazo xa para ali, o venres farei a resonancia pola mañá, e se me deixan, empezarei, saldrei xa posto coas zapatillas postas da resonancia para poder facer algo. Empezarei moi suave, ademais con estas 6 semanas de parón xa non, na temporada non me dá tempo a facer moito, pero o que ese tipo que está na mente son eses xogos olímpicos, polo que tocará empezar moi a modiño, facer unha boa base, recuperar a lesión ao 100%, poder adestrar para estar ano que ven a tope. Este 2020 xa non pensas en competir, non? En principio, no. Se as competicións de diciembre, algún campeonato de Europa, bueno, máis ben de... Sí, pista coberta, sí, porque se suele ser xaneiro, febreiro, todo depende de como evolucione este virus. Pero tema cross, que suele ser noviembre, diciembre, a ver, a mí sabes que me gusta moito, me gusta facelo, entón, si me permite o meu adestrador, seguiremos facendo o mismo cata ahora. Bueno, e... Decíamos antes que hai unha boa xeración tamén de deportistas galegos. Como ves ahora mismo o atletismo en Galicia? Ben, pois eu penso que ben. Agora mesmo hai clubes de calidad pois, moi alta, como pode ser o Centro Atletismo, a Sociedade Gimnástica, o Lucus, Atletismo Santiago. Entón, penso que tendo canteira como temos, pois hai que animar aos nenos, sobre todo con unha mellora de instalacións ou con facer instalacións que, por certo, en Viveiro non hai, lástima, con moita lástima.
pero penso que facendo así, pois hai moito neno que está na casa sin poder facer deporte, porque dice que non valgo para facer deporte, sería un lanzador de xabalina fabuloso, hai xente que dice que é moi delgadinha, que non vale, sería un saltador de altura fabuloso. Entón, pois bueno, o atletismo é moi bon, os xoves galegos penso que son moi feitos ao deporte, son moi, moi guerreiros, entonces a mí gustaríame animar a que foi probase o atletismo, porque si a encantar. Decías o problema de instalacións, claro, no teu caso, ti veches que ir a Lugo, non? Durante moito tempo, varios días a semana, adestrar, a verdad que é un esforzo importante. Pois sí, cando me meto nunha final dun mundial, o primeiro que penso foi todas esas horas que meus pais invirtiron en levar e traerme de Lugo para poder adestrar, xa que en Viveiro non hai ningún tipo de instalacións para practicar o atletismo. Entón, pois, pensar en todo ese esforzo que fixeron de levarme 100 km ida e 100 km volta, casi dúas veces a semana, además de todo o esforzo que tiven que facer tema de estudios para seguir coas boas notas, pois me vin con lágrimas nos ollos, porque foi un esforzo moi grande, sabes que sempre yo agradezco. Aquí en Pontevedra temos tamén afortunadamente o Centro Galego de Tecnificación, que a nivel atletismo pois supón unhas instalacións moi, moi importantes. Crees que en Galicia, no resto de Galicia, hai infraestructura suficiente para destacar desde aquí? Bueno, penso que en eso poderíamos mellorar un pouquiño. É verdade que o CGTD está moi ben. De feito, a miña preparación para Doha foi estando un mes aquí adestrando. De feito, como comentei, os últimos 18 anos pasei no Senigrán, pois me desplacé a Pontevedra xunto con Carlos Porte, con Gonzalo e Riobó, que ten aquí unha tenda, para adestrar con eles. Penso que iso foi un dos puntos clave para poder adestrar. Un dos meus, se non o meu ídolo referente atlético é Javier Gómez Noia, con lo cual tamén galego, penso que cunha mellora de instalacións pois a xente podería mellorar moito. Galego que adestra aquí gran parte do ano. Decía, a nivel atletismo, ti crees que se pode formar ese grupo de élite aquí? Porque ahora mismo, pues eso, está desnocar de Madrid por infraestructura, por adestradores, por estar baixa tutela da selección. Pero, ves eso posible dende Galicia? Bueno, pues na miña opinión, penso que en Madrid pasou o que naturalmente ti faz para convertir unha institución en algo verdadeiramente potente. Por exemplo, pues cando eu fun a Madrid, a Residencia Blume, que é o centro de alto rendimento, pois non estaba moi demandado, pero fomos tres ese ano, non sei por qué, nos fomos para ali, pois para empezar unha carreira universitaria, poder adestrar no meu caso, con Arturo, que é para min o mellor adestrador a nivel nacional de medio fondo. Fomos para ali, ao ver que como que tiñamos éxito, non? A xente foi indo, é dicir, eu ahora mismo, entrar na Residencia Blume é algo que ou eres casi, como quen di, campeón nacional absoluto ou tal, é moi complicado para poder entrar. Entón, eu penso que esa é a forma natural ou orgánica de poder xerar un bon núcleo deportivo. Contratar unhos bons adestradores ou formar unhos bons adestradores, con eses adestradores que formen vos atletas, ao ver vos atletas, a xente vai a querer vir, porque as instalacións, por exemplo, de Pontevedra son moi boas. O sea, unha boa instalación, un bo adestrador que saque xente, as bases para formar, vamos, unha pirámide, un castelo, o que ti queiras. Estamos hablando, por exemplo, de Ana Peleteiro tamén, que está en Guadalajara, non? Precisamente polo seu adestrador. Por exemplo, se Iván se vai a entrenar a Barcelona, non se vai con él, non é o sitio. Mais ben, se tú dites un adestrador bon, é unhas instalacións vos, como lle brindan en Guadalajara, non fai falta ser o centro do universo do atletismo mundial, simplemente estar cómodo, adestrar ben, ser feliz. Eso é o principal para un deportista. Estar físicamente ben é algo moi bon, pero estar mentalmente ben é algo extraordinario. Eu creo que podes entonces facer traballo un pouco de convencemento co teu adestrador e a ver se o convencemos para ben. Sí, a cousa, malo, logo xa está claro que é tema familiar, o tema, por eso te digo que é moi importante, creo, que formar xente de aquí, pois non sei, en forma de beca ou do que seña, para que se poidan formar pois estando un mes, estando un ano en Madrid co meu adestrador, porque al final son a xente que sabe, que lle transmite os seus conhecimentos, el poñelos en práctica aquí, entón sería formar un bon núcleo. Decías que fuches a Madrid para estudiar, creo que estás estudiando fisioterapia, si non me trabuco. Como levas o de compaxinar unha preparación tan exixente como un deportista de élite coa formación académica? Bueno, pois no meu caso foi unha tivo en diferentes situacións bastante malas. Creo que unha foi pública. Porque de feito, a última foi pública, porque esa xa foi para min o colmo, me vin superado. De feito, estou nun programa que se chama o PROAD, no que bueno, temos un tutor para axudarnos. Entón, pues, sempre que tiña algún problema, ela, aunque é a miña tutora Loli, galega, de lanzadora de martelo, a que se encarga.
pero ese día cando me dixeron que ou a universidade ou o atletismo ou o deporte, xa, ese foi, ese comentario foi para mí o tal. Como foi o que te dixeron? Que tiñas que elegir, non? Sí, o profesor non era o dono da asignatura, como quen di, non era o responsable, e dixo, me tens que falar con tal, pero ou aquí hai que elegir o deporte tal. Entón, tamén foi fallo meu por non consultarlo antes coa profesor encargado. Pero que dicirlle iso a un rapaz que leva 3 anos de facendo de carreira, que ten que adestrar todos os días, non unha, sino 2 veces algún día, pues, eu non estou novo, como quien tiene ese sentido, porque xa me había pasado outra vez, pues, que me querían baixar nota por faltar algunha práctica para adestrar, e tal. E a resposta que algún profesor me daban é que a mí non me pagan máis porque ti señas deportista. Entón, eu iso tamén o entendo. Está claro que non vou facer horas extras, e a mí non me pagan, se teño a miña familia, e ti eres deportista. Entón, pues, bueno, penso que nese aspecto temos que mellorar bastante, bastante. Pero sentiche estar roupado, porque moitos compañeros de sí. selección, atletas de todo o país, a verdad que públicamente en redes sociais mostraron o seu apoio, non? Eso a min alegroume moito, porque non me gusta nunca meterme en peleas, nin, bueno, non son moi dado a meterme en Twitter porque suele pasar moito, pero sí que vin que sirveu para que xente que estaba en situación moi, moi parecida se pudera expresar, porque dicía, ah, mira, pues, non só me pasa a min, non é normal. Hai xente que diría, bueno, pues é normal que os profesores non me cambien as prácticas, ou é normal que tal. Ah, pues mira, a esta persona tamén lle pasa. Entón, pues, a xente contou, e volveu un pouco viral, non? Que, periódicos, televisións, pero bueno, en ningún momento o meu caso foi meter leña contra a Naide, nin contra ninguna institución, sino máis ben pues, contar esa anécdota que me pasou, que foi bastante desagradable, e listo. E chegados a este punto, volvendo un pouco a orixe, a Viveiro, e agora que de repente adestras na casa, ves os nenos da vila que están máis pendentes, que se achegan, que queren ser como a ti, que salen a correr. Sí, eso é unha das mellores cousas, non? Que a mí encantame que me pidan fotos. Agora, co tema do distanciamento social, pois, ocorre bastante menos, sobre todo por precaución, pero para mí é unha das cousas máis bonitas ou máis espectaculares desto que che reconozcan, sobre todo na túa vila. E bueno, o que che digo, hai moitos nenos que agora queren facer atletismo, pero por falta de instalacións pues, non se pode dar. Bueno, e decías, antes citabas a Javi, veciño de aquí de Pontevedra, os teus referentes a nivel deportivo, cales son? Bueno, eu é verdade que nunca crecín facendo atletismo, sobre todo porque meu adestrador Luis foi o que me instruiu, pero non era un neno que se sentara a ver o atletismo na tele. Entón, pois, bueno, sobre todo de vidas, non? Javi sempre foi para min o deportista galego por excelencia, xa non só por como é deportivamente, teño a sorte de coñecelo en persoa, entón, pois, transmíteme todo o que eu me gustaría ser algunha vez no deporte tamén como persoa. Así que para min, él é o máximo responsable. Un atleta galego mediofondista que sigue tendo récords como Andrés Díaz. Tamén, é o que te iba a decir. Para min os máximos referentes son Andrés Díaz e o meu querido Alejandro Gómez. Sí, dos mellores atletas que tivo España a nivel internacional, tanto en medio fondo como en fondo. Teño sorte de que señan galegos. Pues, para min son os meus referentes, está claro. Con Andrés, de feito, teño moito contacto. Cada vez que eu bato algún récord, pues, me chama e me dice. Para min eso, pues, dice moito del. E non te di, a ver se acabas con meu. Sí, díceme moitas veces. Non acabes con meu, de feito, unha das cousas que más, a xente máis me achacou foi que cando fixen a mínima olímpica, todo mundo me dicía, fixe mínima olímpica, e dixenlle, sí, é récord galego. Entón todo mundo dicía, pero é mínima olímpica, sí, pero récord galego. Para mí o máximo era que era récord galego, xa está, teño un récord galego absoluto. Para mí eso era unha sensación de dicir, Dios, que isto, que superpoder é este, non? Entón, con Andrés sempre temos a broma de que ele ten o récord de Europa de pista coberta. Entón, eu a xente lle digo, non, eu conforme con ter o récord galego de pista coberta. Entón, non, o récord galego. E digo, sí, eu con ese, de verdad, sería para min un soño. A ver, pero canto é? Claro, digo, sí, récord de Europa. Amigo, aí estaba a broma. Entón, claro, con eso solo bromear moito. Bueno, está ben. E pensando no futuro, máis alado dos Xogos Olímpicos, como te ves? Bueno, pois como che dixen antes, penso que un deportista para chegar á súa etapa madura ten que ser con 27, 28 anos. Entón, como me vexo? Pois adestrando a tope todos os días hasta que falezca o corpo, hasta que caiga cansado, intentando mellorar marcas pouco a pouco e conseguindo as máximas medallas posibles. Bueno, pois, Adrián, moitas gracias por estar connosco, por participar en estas entrevistas. Queremos reiterar as grazas de novo á Consellería de Normalización Lingüística por organizar
este ciclo e para acordarse tamén do mundo do deporte, que tamén somos parte da sociedade. Así que moitas gracias e ata a próxima. Eso.